Ola, moi boas. Eh, falar de Carlos Luís Rodríguez é falar de palabras maiores no mundo do columnismo galego. Con unha ampla traxetoria non só en medios de comunicación escritos, senón tamén no ámbito empresarial e no ámbito dos audiovisuais, é un clásico que está hoxe aquí, eh, digamos, para falar eh, do xornalismo, aproveitando que acaba de recibir, de que lle acaban de conceder o premio Albite, a Asociación Profesional de Periodistas de Galicia. Non? Bueno, en primer lugar, noraboa. Non? Moitas gracias, Jaime. Eh, que significa para ti, digamos, este recoñecemento de compañeros da profesión? Pois pues precisamente que veña de compañeros é, un, é unha satisfacción doble, ¿no? Porque porque eh, se ten dito moitas veces que somos unha profesión pouco corporativa, ás veces o corporativismo non é malo, ¿no? non sempre é malo, E, e que compañeiros teus co os co que compartiches pois moitas eh moitas experiencias eh mesmo a historia recente do periodismo galego pois eh te premen e te te regalen este momento de satisfacción, pois é importante. Ben de lonxe ten unha ampla perspectiva eh como ve a prensa en Galicia hoxendía. Vamos a ver, eh, habería que diferenciar eh, a cuestión eh meramente profesional da, da proxección social, por así decirlo, da influencia, son conscientes, todos somos conscientes de que eh, profesionalmente non pasamos o mellor momento, hai problemas en, en, en moitos medios, hai moitos compañeros que, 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 que pasan por dificultades, eh, e hai outros compañeros obrigados a adoptar decisións eh, difíciles, pero eh, no, que se, no que se refire a proxección social, eu creo que eh que en Galicia se, eh, a prensa tradicional, por así dicirlo, sigue tendo un peso un peso importante. En todo caso, eh, falabas de que hai efectivamente problemas, eh, digamos, estruturais e mm, parece que mm, eses problemas tamén están ligados, digamos, eh, eh, implícitamente á calidade. Dicir parece que a pescadilla que se morda a cola, non por sí. un lado, eh precísase para ampliar em eh, eh, penetración social máis calidade e a crise económica recorta esa calidade. Ti por donde crees que pode estar digamos, a salida a esa, a esa dicotomía? Seguramente hai, hai, mm, hai un erro que está socialmente moi extendido e eu non sei sé se si, si, en, si nos eh, somos en parte responsables que minusvalorar valorar o que é un traballo eh, periodístico ou informativo. É dicir, a, eh, a xente está se habituando a que a que a información sexa gratuita, a que eh, o mal chamado periodismo ciudadano sexa gratuito, e eh, eu creo que eso nos está perjudicando. A información é un produto, é un, é un produto, se si queres, cultural, é un produto diferente a, a outros produtos, pero un produto que, que, que te un coste, que te un coste. E ese coste, eh, quen, quen disfruta dese de produto, que é o público, que é o lector, que o, o en radiointe ou televidente eh, ten que telo en conta. Am, eh, entonces eu creo que mm, recuperar esa idea ou facer que a sociedade recupere esa idea de que a información é costosa, xa non digamos nun mundo tan complexo como o noso, ¿no? E tan en sociedades tan fragmentadas, eh inculcar esa idea de que de que de que un produto costoso sería importante para recuperar E crees que se están dando pasos nestos momentos, por exemplo, na prensa galega ou na prensa española nesa dirección? Eu creo que non. Es que no. Sinceramente creo que non. hai medo, hai medo indudablemente a eso, porque hai medo a que a xente de xerte diga, non, pois eu vou por outras canles informativas eh, que son de balde, que, que, que non me costan un can, eh, pero eu creo que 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 convencer a xente de que a información de calidade, claro, que estamos falando de información de calidade, ten un coste, e, sin eso non non imos a recuperar a a posición do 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 xornalismo e seguiremos mordéndonos a cola como te antes, ¿no? O mundo do columnismo é eh, da opinión, eh velo eh, pasando pola mesma situación eh de dificultade que a prensa en xeral ou velo eh, máis, eh, digamos, vivo neste momento? Eu vexo vivo, eh, entre outras cousas, porque, eh, primeiro, a sociedade é máis complexa, a política é máis complexa, acabámoslo de ver, e eh, eu creo que, que a demanda de columnismo que intente interpretar ou ofrecer algún tipo de claves, non dogmatizar, que é diferente, non? pero ofrecer claves, eh, eu creo que sigue sendo, que sigue sendo valorado. De todas maneiras, e xa eu sigo pensando que a mellor virtude de, de calqueira xornalista e desde logo dun columnista é a modestia, é dicir, non cambiamos o mundo cunha columna, eh, non facemos que, que, que caia un goberno ou que gane determinado partido unha selección, eu creo que non é a nosa, non é nos, o noso cometido, non, non, non vai por aí, pero sí creo que seguimos, bueno, eh, tomando prestado ese minuto, eses dous minutos de lectura, para que o lector pois, teña algunha clave que o axude a entender o que pasa. E iso é importante. Falabas ti eh, agora de a, a relación que ten, eh, digamos, o mundo eh, da opinión, o mundo do columnismo co poder político. Como é? Ti que tes tantos mm. anos de perspectiva histórica detrás, como é esa relación? É complexa, mm. eh, tensas veces, é eh, levadeira? É eh, elevadeira, pero é, é inevitable que sexa tensa, porque, vamos a ver, eu creo que o político en xeral, me refiro a políticos de, de todas as tendencias, eh, non somente es queren ser votados, sino tamén ser queridos, ¿no? é decir, sí. que a xente os aprecie. Eh, e para iso necesitan, en parte, do xornalismo, do, do é dicir, eh, darse a conocer humanamente... Eh, ofrecer unha imaxe humana, cercana e tal. Eu creo que nese sentido necesitan do do xornalismo de todas maneiras, sempre vai a ser unha relación tensa xa imeso. Sí, eso é inevitable. Non falaba tanto do xornalismo senón no ámbito do columnismo. do columnismo, non? Que aínda parece que é un paso máis alá, un paso un pouco máis dunha relación máis. Bueno, eu próxima. sempre eu sempre practiquei unha unha certa distancia, non? É eh, Eh, primeiro, eu non creo, non creo no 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 tema das exclusivas de que te vayan a dar. Eu eu creo que a veces eh, os columnistas noutras épocas, polo menos, eh tiñemos unha inflación de información eh, e prácticamente cando te puñas a eh, a escribir ou a teclear, pois pois sabías de todo menos do teu criterio propio. Eu creo que manter unha certa distancia, eh, ter unha visión de conxunto das das situacións axuda moito, moito a non deixarte intoxicar, non? Pero bueno, eu creo que está na natureza do político intentar <laughs> intoxicar ou influir eh, no periodista, eh, no, no, no columnista neste caso, e na natureza do, do columnista eh, intentar evitarlo. ¿no? Eu creo que esa tensión nunca vai a desaparecer. Uh -huh. Falabas tamén antes eh, da aparición eh, das redes sociales. Digamos, que crees? Eh, como influeu no mundo da información a irrupción Eh, de todas esas redes sociales que en certa medida eh, aparecen eh, como un contrapeso forte os medios eh, de comunicación tradicionales e que as os, os organizacións políticas sobre todo saben utilizar de maneira certeira para eh, eh, neutralizar a información que chega dos medios de comunicación en moitos casos a influencia, é decir, eu non son eh, un tecnófobo é decir, eu, eu creo que as eh, Que técnicas modernas que as redes sociais non teñen por que ser malas, de todas maneiras eh, teñen para min algo negativo algo negativo que xa se deu na historia do periodismo, como te, te sabe Xaime, é dicir, houve unha época no que predominaba o periodismo de partido, o periodismo, o periodismo polemista, que somente a cada cabeceira o leían somente os convencidos desa tendencia Daí pasamos a un eh, a cabeceiras moito máis amplas donde podían ter cabido opinións diferentes e donde un lector pues, podía sentirse identificado con este artículo pero ao mesmo tempo rexeitar outro é o que sucede eh, no, noso, no noso periódico no? Eh, as redes o que fan un po, moitas veces encapsular a xente non? Eh, metela nunha burbulla donde somente se relaciona coa xente, con xente que pensa o mesmo que eles. Entón, esa interacción social eh, coa discrepancia desaparece. Eso dase nos medios tradicionais eh, ou polo menos eu así o penso pero non nas redes sociais a miña pregunta, é posible que haxa redes sociais onde participe xente de diferentes opinións claro, sin necesidade de insultar e tal o que xe iba a preguntar é como ves a evolución como eh, vislumbras por onde pode ir a evolución eu creo que lamentablemente, lamentablemente non van por aí os tiros é decir, eu creo que cada vez a xente métese máis Eh, métese máis nesas, nesas cápsulas que son as, as redes sociais e iso está favorecido porque, home, nas redes sociais xaime, non podes facer un razonamento complexo non? Sí, sí, sí. Eh, eh, podes lanzar unha consigna podes eh, atacar podes eh, defenderte pero ese razonamento complexo que se dá nun, nun medio de comunicación, nunha, nunha columna neste caso, é imposible por iso, eh, home, eu confío en que as redes sociais teñan o seu campo e que os medios tradicionais recuperemos eh, a nosa Eres función. Eres nese, nese terreo, sí. no terreo dos medios de comunicación tradicionais. Sí, eu creo que si, sí. eu creo que ao final a xente vai a demandar informe... Eu non creo que a verdade eh, este a pasar de moda. Eu creo que eh, un sistema democrático como o noso eh, necesita ter uh, unha base, e esa base eh, é a verdade. Eh, ten que haber unha, unhas certas verdades sobre as que opinar. Se si todo é relativo, mm, finalmente a democracia padece. E quen, e quen se favorece de son precisamente os antidemócratas. ¿no? Entón, eu creo que... Mm, non sei se si creo ou espero, Xaime. Se cadra é unha esperanza que que non está fundada, pero eu creo que, que a xente volverá a apreciar Esa, esa información de calidade precisamente para defender um, a esencia do sistema democrático Pois, eh, moitísimas gracias e hasta sempre, Carlos Luis Gracias, Jaime